A Mazaricos, onde a campaña do ensilado do millo deste ano ten un protagonista que vale 1 millón de euros, unha máquina que fai un silo gourmet. Isla Mosquera, seguides dándolle duro. Xornada de ensilado aquí en Mazaricos, xa vedes como está todo funcionando. Marcos, xa queda pouco da túa finca por facer, non? Sí, hai sobre 20 minutos e a finca está rematada. Con esta maquinaria, a verdade é que termínase moi pronto, moi rápido. Pasa que sale un pouquiño máis caro, non? Sí, sale un poquinho máis caro porque a picadora leva un sistema de picado que fai ralentizar un pouco, pero, bueno, vamos a conseguir un moi bo picado de silo de millo. Porque este picado, que fai para despois, para que sexa mellor o alimento? Favorece a digestibilidade das vacas, prevén que haxa menos enfermedades de cara ao estómago, vamos a conseguir moi bons resultados con isto. Xa coñeces esta máquina? Sí, xa vamos traballando con eles moitos anos, desde que meteno este sistema novo de picado, a verdade é que estamos moi contentos. Bueno, a verdade é que vamos a chegar aquí á máquina, porque a verdade é que a máquina impón, parece ser que ten a parte do que a máquina en sí que lle puxeron moitas cousas, non? Que a mellora. Sí, a verdade é que lle fono innovando cousas, hasta incluso a chegarlle a meter un depósito que para meter aí unhas bacterias, a verdade é que moi ben. Temos aquí que está descansando un pouquiño da longa xornada aquí a Martín. Martín, por que vale tanto esta máquina? Pois eso é unha cousa complicada de contestarche. É o precio que lle puxeron e... Pero ao precio despois sumacheches cousas, non? Que melloran... Sí, esta leva o sistema de machacado Serlei, que é o que consigue desfibrar as follas do máis o tallo do maíz, é un mellor machacado. Vese que este ano vai haber unha boa campaña? Eu diría que mermaría un pouco respecto ao ano pasado. Ao mellor 15 ou 20 toneladas menos que o ano pasado. E iso? Porque foi botado debido ás fortes choivas, foi botado bastante tarde, e claro, eso requiere que houve que baixar os ciclos. A vos cantas xornadas vos quedan de traballo? Sobre un mes, máis ou menos. A ti quedanche máis fincas por aquí? Sí, ainda acabamos de empezar e quedan aí sobre 12 fincas aproximadamente nos quedan ainda. E contas ter para todo o ano? Bueno, esperemos que sí, pero... vai estar a cousa complicada porque unha vez que empecen os animales a comer esta comida, como son menos kilos por hectárea, posiblemente en 2 meses para o ano que ven tiñamos que tirar de máis cereal. De gastar máis en mercado. Claro, gastar máis en mercado, en piensos, en palla e incluso en alfalfa tamén. Aquí agora decimos que vai a 400 euros. Sí, máis ou menos son cousas que levan os jefes, pero andan sobre eses precios. Por exemplo, din que de estas máquinas que hai diferencias de algunhas de 100.000 euros para arriba para baixo. Sí, a verdade que porque hai moitos extras. Despois, dependendo dos extras, motorizacións, varía moito o precio das máquinas. Se tiveras que destacar algún extra que ten esta máquina, que destacarías? O seu motor. Por qué? É un motor potente, fiable e de pouco consumo. E podemos ver como funciona isto, entón? Sí, sin problema. Podemos subir? Imos aquí, a ver... Vou por este lado de aquí. A ver... Polo dali. Xa me iba a montar por donde non era. Porque o nombre xa que ten é potente, o desta máquina. É unha das máis grandes do mercado. É unha das grandes do mercado. Sí. Bueno, aí vamos... A ver, cantas horas pasas ti aquí ao día? Moitas, non? Ao mellor pasas un día como hoxe, cantas horas podes pasar? 16, 17, dependendo do día. Pero as xornadas oscilan sobre esas horas. A verdade é que dende aquí o ves todo. Sí, as vistas son boas e de eso se trata tamén. Pois damos e a ver que tal se nos dá. A ver que tal se nos dá o ensilado. Nunca estuve así con estas vistas, No, a ver. Bueno, penso que se nos está dando ben. Feliz campaña, entón, non? Sí, esperemos que sí, que non haxa averías e... Seguro que non. Ai, que maravilla, que ben ensilamos. A polo ensilado. A ver este millo. A ver que tal se nos dá. Aí vai. É tremendo. Aí vamos. Vamos a preguntar ao que nos acompaña Arturo, dixo que tiña 89 anos. Sí, teño. Ti biche unha máquina ser unha vez de ensilar 1 millón de euros, costa? Nunca. Ni pensaba que houvese, vamos.
terrible como traballa de ben, eh? Se lle contei, ten aí Así calquera, dixo. 6 discos, me parece. Así calquera, claro. Cando nos ali que cortámoslo así, co fouxiñiño, a cargar un carriño, a ver, hai diferencia, vamos. Dicíamos antes como cambiaron os mundos, Arturo. Con dúas vaquiñas ali ao carro, e coller planta e planta así co fouxiñiño. E Non é despois moi- así en mandos e leválos ao carro. Eso sí estaba maduro, que este está verde. Este calculo que debe ser para ensilar. Sí, é para ensilar. Claro, claro. Sí. Sí, pero bueno, Pero a máquina fai todo. toda a máquina isto. Se fai todo. E non, Pero como, que non- e non como os cestos, que hai que facelos todos a man. Sí. Arturo, Luís, que estás facendo? O cu do cesto que decías antes que é por onde se